Sí que quería señalar un pouco pois, a importancia que teñen accións como o feito de que Abel reflexe nunha novela todos estes espazos e todos estes feitos, non? Toda esta memoria colectiva dun lugar e todo este arraigo a unha paisaxe puramente industrial, non? Neste caso da minería do carbón, pero que é moi extrapolable tamén ao que pasou un pouco aquí en Casallo coa mina de Valborraz, que de alguma maneira a nivel social pois tamén condicionou o devenir de toda a comarca. E sen máis vamos a dar agora paso a Manuel Gago, que nos vai contar un pouco toda esa, nos vas falar un pouco das generalidades de toda esta maxia que hai en torno á literatura. Precisamente nesta novela, na que antes Tejer hizo na introducción nos leía esa alusión á cidade da selva, Manuel reflexa moi ben todos estes contextos que se daban de maneira paralela neste momento da posguerra e Segunda Guerra Mundial, como isto se reflexa en Galicia. Bueno, Manuel. Moitísimas grazas. Non. Primeiro lugar, darles grazas por convidarme a estar aquí. Para mí, volver a Casallo sempre un placer enorme, onde se sinte diferente cando está aquí e poder vivir un poquinho a experiencia en directo, en vivo, da construcción dunha historia, dunha historia a partir de múltiples vías, e iso sempre é fascinante. Eu que lles quero falar un pouco alrededor da presencia da guerrilla, do wolframio na cultura galega contemporánea, que é un tema moi interesante. Non o vou abordar desde o punto de vista, digamos, da historia ou da historia da literatura, senón nunha posición un pouquinho, non sei se a palabra heterodoxa, pero un pouco diferente, que é a miña posición como escritor de ficción. O traballo que realizo é escribir ficción. Poñerles un poquinho en contexto das cousas que a mí me interesan cando escribo ficción, nas miñas novelas. Eu traballo en primeiro lugar con un concepto que é o que me interesa a min explorar, que é o que eu chamo as zonas de sombra. Me interesan moito as zonas de sombra na historia. É dicir, por zonas de sombra entendo traballar con fragmentos de pasado que son moi pouco coñecidos ou que non se queren coñecer ou que hai unha certa por diferentes motivos están aí pero parece que non existen, que non se traballa con eles ou que non se quere falar deles ou que nunca pasaron, digamos, do paso da memoria ao paso da creación cultural, dos produtos culturais. E lles poño un exemplo moi rápido con outras das novelas miñas para explicarles isto. Na miña primeira novela, que se chamaba Oso Negro, abordei un tema que era o roubo de patrimonio, o roubo de santos no rural, o roubo desas figuras de santos que alrededor dos anos 60, 70 e nos 80 pois desapareceron de moitísimas igrexas do rural sin saber nunca para onde se foron, e que cando vas por todo o país en todas as parroquias te contan que sucedeu eso, pero sorprendentemente nunca ninguén se plantexou a escala de todo iso. É dicir, todo o mundo pensaba que roubaron santos na parroquia, pero non se sabía que eso sucedera en todo o país. Non só iso, sino que máis ou menos sempre sucedía da mesma maneira, non? É dicir, roubabas un santo, nunca era o santo patrón, sempre eran os santos laterais, e sobre todo, bueno, sempre lle botaban a culpa ao cura, ou boa parte das veces se botaban a culpa ao cura, e sempre seguía o mesmo esquema. Entón, cando me din conta de que os santos, de que isto era un problema a escala global, dixen, aquí hai unha historia, eu sou xornalista, entón necesitaba feitos, entón intentei ver que había en denuncias, digamos, deses roubos, deses desaparicións. Intentei ver o rastro documental de todo iso, non había denuncias, non había máis denuncias. Os curas das parroquias sagredas desapareceran, e eses santos non figuraban nos inventarios, ou se figuraban, había que facer un traballo documental descomunal para poder certificar todo isto, non? Entón, había unha realidade que existía aí que non estaba, así que decidí escribir unha novela
a partir un poquinho de ficción e das cousas que encontrei. Ou na miña última novela, que se chama Nuns, que abordo os anos 80 con formación de autonomía de Galicia e o mundo, unha singular historia que sucedeu nunha praia nudista do Barbanza, en Baroña, na que un grupo de señores e señoras en pelotas protagonizaron aí toda unha aventura de resistencia e de defensa de estar en pelotas nunha praia, de estar despidos. E hai unha foto moi famosa na que se ven todos eles correndo, porque en teoría, na parroquia de Baroña, pois houve un grupo de xente que non lle gustaba que estuveran en pelotas e os perseguían, non? Entón había unha foto moi famosa que se ve unha vella con pano a cabeza e un pau perseguindo un montón de señores e señoras en pelotas, non? Unha foto que todo o mundo di que coñece a alguén que está nesa foto, pero que ninguén está nesa foto, porque esa foto non foi feita neste país. Entón, esas son as cousas que me interesan a mí, a confluencia entre memoria, lenda, historia, etc. Entón, se poden imaginar como cheguei ao tema da guerrilla e o tema da Segunda Guerra Mundial, explorando a partir de aquí. O punto de partida foi un comisario dunha exposición que se organizou no Consello, que se chama Galicia 100, na que había seleccionábamos obxectos para contar un pouco a historia e a cultura de Galicia. Entón, imagínense, a historia deste país é enorme, moi complexa, entón utilicei unha especie de obxecto comodín para contar a guerra civil e a posguerra, que era o mosquetón de Foucellas, que me valía para contar todo ese mundo, de alguma maneira. Entón, esa peza desencadenoume o mosquetón de Benigno Andrade de Foucellas, un dos máis coñecidos guerrilleiros galegos, traballando sobre todo na zona occidental da provincia da Coruña e norte de Pontevedra. Entón, sucederon dúas cousas moi curiosas. A primeira foi, cando gravamos un vídeo promocional para contar esa peza, pedimoslle que nos contase esa peza a Lourenço Fernández Prieto, o profesor de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago. Entón, Lourenço dixo algo que me fixo pensar, porque dixo, o mosquetón de Foucellas é seguramente a explicación que temos dunha dúbida co noso pasado. Porque quen gañou a guerra en Europa foron os aliados. Pero os aliados daqueles nazis e fascistas que protagonizaron a Guerra Mundial venceron en España. Entón sucedía todo como un pouco ao revés. E dicía, non sabemos como entender o noso pasado. Porque son vencedores nun lugar, noutro sitio eran perdedores. E todo eso provocaba algo moi extraño na actitud da guerrilla, non? Cando ti viaxabas a Francia ou viaxabas a Italia ou aos Balcáns, está todo cheo de monumentos de memorialística vinculado á guerrilla, e de alguma forma eses países, despois da Segunda Guerra Mundial, utilizaron, digamos, a resistencia nos seus diferentes variantes como parte do seu relato de reconstrucción nacional, non? De dicir, de como o país se enfrentou a ameaza nazi e fascista, non? Claro, non había que pensar demasiado para darse conta de que esa mesma xente que estaba loitando contra os nazis ali realmente era xente moi parecida en moitos extremos aos que teníamos aquí. Pero, sin embargo, o que sucede aquí é unha cousa bastante diferente. Esas persoas estaban sepultadas un pouco no silencio. Entón, o que realmente me activou para escribir esta novela foi que, unha vez que expusemos o mosquetón de Foucellas na exposición, sucedeu algo increíble que non me ocorreu na vida, e no mesmo xeito non volveu a ocorrer. Algo impresionante, que me deixou absolutamente impresionado. Eu sempre xa que a exposición que estaba en Santiago, pois dixen, pois todos os xoves fan unha visita guiada polas tardes. Entón, non a primeira semana, tampouco a segunda, pero a partir da terceira semana empezou a suceder algo como extraño. Viña sempre moitísima xente as visitas guiadas, pero empezou a aparecer un perfil de visitante un pouco diferente, e era sempre igual. Era un home ou unha muller maiores que viñan de ganchete cunha home ou muller máis novo. Moitas veces veas que era un neto, outras veces era unha filla, un fillo, e viñan por ali. E non se desenvolvían moi ben na dinámica do museo. Veas que preguntaban, teño que pagar a ti? E non tengo que pagar nada. Estaban un pouco despistados da dinámica dos museos. Entón, empezaba a visita, íbamos percorrendo un poquinho as pezas, como veías que era xente do rural, e como toda a xente do rural eran moi educados, entón, calados, e chegaba un mosquetón,
eu explicaba un pouco o que explicaba o Mosquetón, seguía o camiño e eles quedaban atrás. Quedaban ali. E a veces continuaban despois ou a veces desaparecían. Despois, non? Isto non foi unha vez, foi... De repente empezou a suceder. Todas as semanas. E a segunda ou terceira semana que sucedeu, dixen, aquí hai algo que non sei que demonios está pasando algo. Aquí non sei que. Entón xa le preguntei a señora que estaba aquel día. A señora de tal. E, porque, bueno, quedaban ali, claro, eu estaba nunha pendiente de todo o mundo, pero quedaban ali e non quedaban mirando como miramos un cabro de Picasso. Quedaban... Había algo aí, había unha emoción aí. Entón, empecé a preguntar a xente, e eran todos máis ou menos de zona de Ordes. Todas as zonas máis activas do traballo de Foucellas. Eran desa zona. Entón, empecé a preguntar as primeiras e dixo, non? E que Foucellas estivo moitas veces na miña casa. Porque, digamos, e máis, fíxonos un gran favor. Entón, viñan presentarlle os respetos. Viñan ao Mosquetón a presentarlle os respetos a Foucellas. E era algo emocionante porque era algo moi silencioso, moi discreto, que de outro xeito, se eu estuvese, podía non ter quedado reparado no detalle, porque ti estás nunha visita, era algo tan discreto, emocionalmente, estaban emocionados pero non choraban, era ir ali como que ten que ir cando no rural tens que ir a unha casa, non? Tens que ir a unha casa, porque hai que ir a esa casa. E eso empezou a suceder, e claro, detrás deso hai un mundo, sempre era algo, esa xente tiña un vínculo con Foucellas, sempre hai un vínculo con Foucellas, que tiña que ver con aqueles anos, os que viñan eran os fillos, de alguma forma, daqueles señores que acollían a Foucellas, e me empezaban a contar cousas de Foucellas, cousas moi extrañas, logo aludiría eso, cousas moi curiosas. Pero claro, fíxense nun detalle, o Mosquetón non está guardado nun almacén, o Mosquetón está exposto continuamente no Museo Militar de Coruña, que queda moi preto de Ordes, e ali non digo. Entón, aquelo, aseguro, reventou unha cabeza. Porque detrás de había todo un mundo que, de algún xeito, nin sequera a nosa cultura contemporánea, logo vamos a detallar, ou vamos a falar un pouco máis, nin sequera fora capaz de entender. Unha realidade dolorosa, unha fractura, unha cicatriz que estaba ali, falando de algo tremendo que unía moitísima xente e que mesmo tempo eles non eran conscientes de que estaban unidos por iso. Entón, a partir de aí, comecei un pouco a traballar na idea. Eu traballo a partir, digamos, de outros procesos cando traballo coa ficción e iso que lles vou falar, cando traballo con ficción histórica. O primeiro paso, que pode ser máis coñecido, que é o tema da documentación. Entón, fui accedendo a toda a documentación necesaria para construir unha historia sobre a Segunda Guerra Mundial en Galicia e a guerrilla neses anos. Eu creo que, basicamente, limpe todo o que había para facer un... Pero foi un primeiro paso, porque inmediatamente o ler eso, segundo que un fai unha diagnose do que tes e do que falta a hora de compoñer un relato, pero logo falando deso, do que se sabe e do que non estaba investigado. Entón, como escritor, ti vas a ti oficio, xa non funcionas como un historiador, vas a buscar no que non sabes as respostas ao que ti te preocupa para a tua ficción. O segundo é tamén moi importante, que é pensar como encaixa este libro coa cultura que xa existe no teu país, e no medio cultural. Como se relaciona este libro cos libros xa escritos e co universo que está? Que queres aportar de novo no libro? Que queres contar diferente? E para eso, tiñas que reflexionar sobre cal era o papel da guerrilla en a Segunda Guerra Mundial na produción cultural contemporánea galega, literaria, fílmica, etc. Falo sobre todo en este caso de ficción, ahora falamos. E o terceiro é o traballo adicional que ten que ver coa literatura, co que ten que ver cos sentimentos, as persoas, as motivacións, as pequenas historias, todo ese material que despois acabas
construindo e acaba Xaraguá. Entón, fun vendo, nese mundo que fun construindo, fun vendo como se foi conformando o relato contemporáneo da guerrilla en Galicia. Do cal, como lles digo, eu que lles vou falar, non vou abarcar absolutamente todo, pero si vou abarcar algúns fitos, non? E é moi interesante o que máis ou menos atopei, como atopei. En primeiro lugar, que obviamente, é dicir, a produción historiográfica sobre a guerrilla é moi relevante, con fitos moi destacados. É dicir, esta historia empezou moi cedo, é dicir, con mítico libro de Helmut Heim, da guerrilla antifarquista en Galicia, do ano 82. Un historiador curiosamente alemán. É o primeiro que fixo o primeiro libro sobre a guerrilla antifarquista en Galicia. Non sei se sabe nada máis, é un dato moi sintomático do ano 82, cando publica isto, e é, bueno, ven a investigar, e ele queda unha noite na casa de Lugo de Enriqueta Otero, que era unha guerrilleira, do Partido Comunista mestra, guerrilleira tipadura, non? E Enriqueta, cando leva por a noite a casa, lle di: mira, que saibas, que teño unha pistola cargada, así que si eres da CIA, en realidad de ellas, y claro, un alemán, viendo la documentación sobre la guerrilla antifarquista en Galicia, pensaban de todo, le dice: si eres da CIA e queres facer algo, que sabes que teño unha pistola cargada na miña cama. E dije, que non dormían toda a noite. E non se atrevía ni a moverse, pois Enriqueta pensaba que iba a facer algo. E outro libro moi importante, porque axudou moito a divulgación, hai investigación, pero axudou moito, foi o libro de Reigosa, Fuxidos de Sona, do ano 89, moi importante. Hai máis libros, como digo, só estou falando de tres. E outro libro moi importante que me introduce unha cousa das que quero falar é o Mulleres na guerrilla antifarquista galega de Aurora Marco, ano 2011. Por que é moi importante? Porque Aurora Marco, aparte de traballar tamén con moitas fontes orais, introducise nunha historia que a mí personalmente de maneira egoísta me interesaba moito, que era coñecer a rede logística dos guerrilleiros, a rede de apoio, os enlaces, a súa implicación, a súa relación coa sociedade. Entón, no libro de Marco, de repente, víamos o importante papel activo das mulleres, pero albiscábamos algo desa rede operativa que a mí me importaba moito para a narrativa da miña novela. A miña novela vai sobre unha novela de acción e aventuras, pura e dura, no que se plantea unha acción dun comando operativo, dun comando guerrilleiro, que fa un sabotaxe a unha instalación alemana en Galicia. E ten que ver con tradición oral, e logo se les contarei. Plantea un pouco esa historia. Entón, había unha cousa importante con este mundo da historia, e foi unha das cousas que me motivaron a facer traballo de campo, que era unha característica común de boa parte da produción historiográfica da guerrilla, centrábase en dous momentos: a súa conformación, é dicir, quen era, de onde viñan os guerrilleiros, a que faccións políticas, o universo político viñan, como se reuniron, é dicir, cales foron as organizacións que fixeron, como sucederon. E outro momento moi importante de todos estes relatos historiográficos era a súa captura, morte e a súa desaparición, que tamén habitualmente había relatos moi detallados, a veces controvertidos e contradictorios, pero relatos moi detallados, ¿no? Pero había un elemento moi significativo que precisamente, se a miña novela vai sobre un sabotaxe, necesitaba, e non tiña, e este era moi interesante, que era a operativa dos guerrilleiros. Como os guerrilleiros planificaban as súas accións, e como os guerrilleiros entregaban a violencia, como mataban un cura. E non había maneira de saberlo. Como se case hubiera un pacto entre aqueles guerrilleiros últimos entrevistados por os historiadores e os propios guerrilleiros. Ou como se os guerrilleiros preferiran non falar por motivos obvios das súas accións. Pero eu, considerando os guerrilleiros como militares, interesaba moito esa operativa e o papel que se xogaba nesa operativa a sociedade que o rodeaba. Pero iso non existía, o que tiñamos era detalladísimos relatos da súa morte martirial. O que era moi interesante. Pero iso me levou a que había unha especie de gran cena no relato no que era preciso traballo. Logo volverei a. O seguinte que tiña que ver era ver que se contara na cultura galega da guerrilla. E aquí hubo algo absolutamente fascinante.
En algún momento esa libidosa está sempre presente, e que quizás non somos moi conscientes. A sociedade galega tradicional é unha sociedade de narración oral, dun gran dominio da narración oral, de contar historias. Contar historias é empaquetar historias, é adaptarlas a unha estructura, é construir esas historias, é transformar a realidade nun relato. Entón, empezou a suceder algo moi curioso co tema dos primeiros libros de guerrilla. Empecé a traballar sobre o tema de que se contara dos guerrilleiros, que literatura galega había de guerrilla. A primeira foi moi coñecida, e de feito se considera como un pouco a presencia fundacional dos guerrilleiros na literatura galega, que é unha novela dun exiliado, Ramón de Valenzuela, que era de Silleda, era de Bandeira, chamada Non me agardei por ninguén. Que é moi curioso porque moita xente di a primeira novela sobre guerrilleiros, non é certo. Esa novela que casi ninguén a ler, porque non é sobre guerrilleiros. Hai un capítulo de guerrilleiros, pero unha novela sobre un rapaz, máis ou menos que é outro asunto de Ramón de Valenzuela. Pero non é, aí aparecen os guerrilleiros nun capítulo. Pero hai un tema moi interesante. Os guerrilleiros aparecen refugiados no castro de San Caetano, que está ali en Silleda. E hai un momento no que o propio Ramón de Valenzuela os compara cos guerreiros castreses que estaban ali. E que é interesante que a presencia dos guerrilleiros na literatura galega empeza a producirse, sempre acaba tendo certos toques míticos. Casi como se foran personaxes que pasaran do mundo real a incorporarse a un acervo de tradición oral moi rico no que se imbrica con moitas outras cousas. E miren o exemplo. A seguinte momento no que aparecen os guerrilleiros na literatura galega, e non lles podo falar moito disso porque está sen publicar, ainda que temos a sorte de que foi atopado, foi unha novela mítica desaparecida da literatura galega, que é a novela Os corvos, a figueira e a fouce de ouro. A novela mítica desaparecida secuestrada de Xosé Luis Méndez Ferreiro, que a policía, cando foi detido, atopou no seu piso, foi levada, secuestrada, o xuiz ordenou que fora traducida a Francisco Fernández Riego, do galego castelán, e que foi escrita xusto no momento da morte do último piloto. De feito, a dedicatoria do libro de Ferrín é: o piloto derradeiro guerrilleiro de Galicia, batido tiros en Belesar, Lugo, na memoria de Foucellas, Ponte, Raúl, Bailarín, Curuxás e todos os xefes guerrilleiros que defenden o honor, a liberdade, a democracia da nación galega, é algo que non sei que escribir aquí que non ten. É morrer. Entón, esta novela, gustaría Ferrín en parte que está un pouco renuente a permitir editar, non? Ainda que por sorte foi recuperada. E houve un traballo de edición por parte da Universidade de Vigo, sabemos que está recuperada e que con garantías e sabemos íntegra. É dicir, temos a íntegra. E é unha das novelas míticas, pero que temos claro, e curiosamente fez ese título: Os corvos, a figueira, a fouce de ouro. Título máxico moi na liña da escrita de Ferrín nese momento, céltica, con referencias como a fouce de ouro e os corvos, non? Ai, que curiosos os corvos. Fíxese niso, a seguinte presenza da guerrilla na literatura galega é unha das máis, hoxe estou moito utilizando esa palabra, me serei que estou un pouco perturbado, pero é unha das máis perturbadoras, non é en galego. É unha novela escrita por un antigo requeté, José María Castro Viejo, unha das figuras importantísimas e máis destacadas, máis visibles da cultura galega, xunto con Cunqueiro, do tardofranquismo. Eran dúas referencias lendas vivas. O seu último libro, un libro que escribe cando xa está moi vello, é das historias e das aventuras dos guerrilleiros nos Ancares, unha terra que ele conhecía ben, porque era cazador e iba muitísimo ali. É unha novela super extraña, escrita por un franquista, no que desvela as animaladas cometidas pola Guardia Civil, por un coronel da Guardia Civil que é enviado, como sabemos que aconteceu históricamente, non? Enviado de fora, especializado na caza de guerrilleiros, e que vai ali, no Borele, procede unha cacería, unha segunda cacería salvase a un líder guerrilleiro que está ali, non? De repente aparece na novela o rei dos corvos. Recorden o título anterior, non? O rei dos corvos, con 100.000 acólitos, previxo a morte dos guerrilleiros. A fusión e o salto dos guerrilleiros da realidade
a unha ficción fantástica, que é. Pero a partir dese momento, este obviamente non podemos considerarlo un libro da literatura galega, pero un libro, creo que un libro importante para a literatura galega, este da Montaña Herida, un libro moi difícil de conseguir, un libro no que Castroviejo morreu moi pouco despois de editado, un libro absolutamente fascinante. Foi, a partir dese momento, a guerrilla desaparece, pero o curioso é que aparece unha cousa moi curiosa que é destas historias que vemos que non queremos ver. A partir dos anos 80, a literatura galega, a finais dos 70, empezou a producir moitísima literatura da memoria da Guerra Civil. Temos moitísima literatura da memoria da Guerra Civil. En todo ese gran acervo de literatura vinculada á guerra, non hai ninguna novela que eu coñeza, igual ustedes coñecen algún, pero non hai ninguna novela que eu coñeza no que os protagonistas son guerreiros. Pero cando lle preguntas, porque no traballo de documentación, cando lle preguntas a especialistas en literatura galega, te dicen, sí, hai moitas novelas sobre guerreiros. E hai cual. Espera que che miro. E te mandaban os libros de ensaio de guerreiros. É dicir, creíamos que existían, nos parecía lógico que existían, pero, sin embargo, non existían. O que é algo absolutamente fascinante. E revela algo que está aí detrás. Entonces, a mí me interesan esas cousas. A nivel da cultura, ves que existe un conflicto, non ves algo que hai extraño, que está aí no medio e que te faz preguntar, ou por lo menos intentas indagar de por que sucede. Neste traballo, o fascinante como a veces a cultura empeza a funcionar toda como se fose unha gran engranase na que todo sucede de maneira sincrónica. E todo este mundo, vinculado á Segunda Guerra Mundial e aos anos 40, empezou a activarse dunha forma como moi frenética na produción cultural galega a partir do ano 2004 ou 2005. Con algúns saltos antes. É como se dera un cambio xeneracional. Como se os escritores que en ese momento empezaban a cumprir 40 anos empezaran a falar dos seus avós e os escritores que estuveran nos anos 80 falaron tamén dos seus avós. E de repente a guerra mundial empezou a aparecer dunha forma diferente. Houve moitos libros diferentes. Un libro de divulgación, Galicia en Guerra, de Eduardo Rolán, fundamental para entender a socialización da Segunda Guerra Mundial de Galicia e a aparición de moitos produtos diferentes, e a partir de... Eso foi en 2006, pero que nese mesmo ano, Eduardo Alonso, o director de teatro, edita e estrea unha obra de teatro chamada Café Cantante, ambientada na Segunda Guerra Mundial nun cabaré no que confluen portugueses, galegos, espías, etc. E a partir de aí empeza a pegar o cine. No 2011 temos os Krelinski, que está ambientada na costa galega nese momento. No 2015 no dos Sucios. En 2010 Víctor Fernández Freixanes publica unha das primeiras novelas, non nos encarna eso, estou seguro, pero Arredor do Wolframio, en 2010, unha gran novela ademais. E a partir de 2015, en 2012, 2015, en 2018, en 2012, Pedro Fijó publica Os Fillos do Mar, Segunda Guerra Mundial, Iza Nomasaka, Xavier Quiroga publica en 2015 Iza Nomasaka, e despois en 2018 publica O Exército de Fuga. Tres novelas que utilizan a Segunda Guerra Mundial como un vector principal, que, por certo, chamar aquí a atención de que recentemente se dixo que esas tres novelas se afirmou de maneira xenérica que foron documentadas a través da Wikipedia. Non teño máis datos de que se fundamental para facerse esa afirmación, e teño que dicir, eu utilicei a Wikipedia, sí, unhas 150 fotos para a novela. Que quero dicir con isto? Que, digamos, vivimos en ciclos. A cultura vive en ciclos. Na década de 2010, Galicia viviu fascinada por toda a Segunda Guerra Mundial e por unhas figuras que eran os nazis. Entón, un día, cando empecé a trabalhar con isto, dime conta de un detalle. Me acordo que foi unha conferencia que daba Xavier Quiroga en Santiago, e estaba petada. Habitualmente os escritores galegos non temos unha gran capacidade de convocatoria, pero aquilo estaba a reventar no Ateneo de Santiago. Eu quedei fascinado e empecé a reparar e dixen, pero que está pasando aquí con todo isto dos nazis en Galicia?
E foi inevitable facer unha analoxía. Que son os nazis? Por que nos fascinan tanto a súa presencia aquí no país? Moitas veces a resposta está na nosa propia tradición oral. Os nazis non somos nós, non? Son xente diferente a nós. Ademais, incluso físicamente son diferentes a nós. Non? Son alemáns. Están interesados en cousas que están baixo terra. Teñen riquezas incontables. Teñen moitos cartos, riquezas incontables. Teñen intereses e se preocupan por cousas que non nos preocupan a nós. E non só iso, teñen uns poderes inmensos comparados con nós. Saben quen son os nazis? Na nosa cultura. Son os mouros. Os mouros. Son os mouros. E se non me creen, podemos consultar recopilacións de folclore tradicional da Barbanza no que o castro de Porto Baixo foi feito polos alemáns. A pedra do Seixo Branco da montaña da Curota, como encontraron, foi levada polos alemáns. Enorme, a pedra enorme. Foi levada polos alemáns, como as montas. Non só iso, na guerrilla en Ferrol, se escondía nun abrigo que había aí nos montes na comarca de Ferrol, e as mulleres iban a levarles de comer. Cando parece que ali había unha moura que facía grandes favores. Entonces, cando ela subía ao monte con comida, dicían que lle iban a dar gracias a la moura por os favores que lle fixera. Bueno, había o mundo dos muros de repente se vinculaba con todo este mundo. Entón, iso todo me fixo darme conta de que había moitas cosas que podía investigar por a miña conta. E entón empecé a traballar, pois traballando un poquinho en tradición oral, investigando alrededor de intentar coñecer todo aquilo que a historiografía non me permitía coñecer. Pero desde unha perspectiva literaria, buscando as historias. E entón descubrín algo fascinante e que me ten fascinado sempre. Cando recollo memoria de guerrilleiros, primeiro, a súa enorme extensión polo país. O que un podría pensar que non existía, cando empezas a falar, de repente descubres muitísima xente que tivo contacto coa guerrilla, que participou nas accións da guerrilla, unha rede de unha escala absolutamente sorprendente. O segundo, todo o que nos pode contar sobre isto, porque o que descubriera historias con dúas olladas, que é algo que non esperaba. Porque a xente me contaba historias, me contaba dúas historias. A historia que lle contaron os seus pais dos guerrilleiros e a historia que viviron eles. A historia dos seus pais dos guerrilleiros eran as típicas historias de axuda, de xustiza, de agachar, de tal. As historias que me contaban os menos eran guerrilleiros vistos por os ollos de menos. E como eran? Os guerrilleiros eran enormes, asustaban, dabanlles medo, facíanlles preguntas extrañas, ollos de neno, de persoas que tiñan dúas memorias de algo, o que era absolutamente fascinante. E traballei con todo iso, dándome conta un pouco de todo este mundo que estaba detrás e de alguma forma de toda a inmensa tradición oral que a veces está conectada cos feitos, outras veces non, que está ao redor do mundo da guerrilla. Unha tradición oral que, en certo modo, en si mesma vai máis alá da necesidade de asustar os feitos históricos, porque empeza a convertir os guerrilleiros ou convertir os guerrilleiros en algo máis, ás veces, en algo fascinante, convertirnos en relatos, dignos de ser preservados. E simplemente para rematar, dicir que todo isto é un mundo moi tecido, moi diferente, eu sigo traballando con ele. En breve, se todo vai ben, pois vai haber unha obra de teatro, isto é a primeira vez que digo aquí, vai haber unha obra de teatro alrededor de eso que se ve enfrente, e de Chelo. Chelo, nesa obra de teatro, xoga con corvos e xoga con lobos, que é outra figura entre mitolóxica e real da sociedade dos guerrilleiros. Entón, eu queria rematar con algo que chega a recita, que aprende na Ciudad da Selva, e que chega a través da cultura xenerada polos propios guerrilleiros. En este caso, por Cachupa,
Perfecto González, guerrilleiro asturiano. Xa non está só no monte, lobo irmão, xa non está só no monte, nos te acompañamos, nos os fugitivos. Xúntanos a adversidade, únenos latos fatais. O mesmo a ti que a nós, acosa nos idénticos males. A ti persegue o pastor cos seus mastíns leales. A nós o fascismo cos seus feroces chacales. A ti teñense por fera, lobo irmão. Poden dicir o que queiran, pero ti non están mal. Ti matas por comer porque os a tua vida. Eles matan por prazer, por un instinto homicida. Ti és nobre, non és fera. Ti non atacas os teus, nin lle declaras a guerra. Son eles os que os seus perseguen, matan e pechan. A xustiza vencedora daralles o seu merecido. E mentre chegas a hora, aquí estaremos contigo. Moitas gracias. Moitas grazas, Manuel. Maravilloso poder que partilles con todos nós como se leva a cabo todo ese proceso de produción de obras maestras como esta que temos aquí diante.